gloria instantánea, con una sincera llamada, corren pastillas calmadas, camino de gorja escalada. Asfaltan preciosos futuros sobre castelos que soñan, educan os seus no desprezo, carreiras nas que ninguén gaña, vivan o mal que eu padezo, caian na tea da araña. Encoméndese a quen quera Deus, a cea na mesa, a súa hora e as bocas caladas, fechadas. Se eu non busco o que quero, xa me subo a achar, non levanto e non me queixo nada, pode cambiar, non pelexo o desexo, non gasto e me refugio, non distancio dun vegetal. Saúdos, Sancho, Gonzalo, Martín, Ángel.
Que ben vos traballa Machín, eh? De justo. Pero le acabo de quedar asombrado. Aquí vai moita calor. Buah. Voso de sinónimo de intensidade, pum, ardore, emo, pero tamén demostraste, se acabades de demostrar, que sodes quen de tocar cando marcha a luz. En acústico. Hai que facer cargo das circunstancias, non? Quedamos sin luz, coñe a acústica do meu pai, exigir co campeonato este. Vos sodes a segunda xeración de rock and roll en Cerceda. A pregunta é por qué? Por que hai tanta carencia polos amplificadores aquí nesta parte do mundo? Non había naquela época, anos 90 e tal, había moitas escolas deportivas e si había un festival de rock and roll que ao mellor chamábanos máis a atención que pois que ir a unha escola de Fubito, que como digo, non a sabía. É porque ao mellor a xente que conocíamos, familiares, ao final, está moi pequeno. Víamos que tocaban rock and roll, que iban por aí tocar pola comarca, parecía que se metía o Josano aí no corpo. Algún día van poñer unha placa aquí neste entorno, a carón desta lumieira que, en fin, que está afectando a miña visibilidade, que porá aquí naceu o rock and roll en galego. Nos nosos anos xa non tiñamos moi claro o que era o conto ese do Bravú, e vos aínda complicastes a cuestión co post-Bravú. Argumentade. Eu creo que, bueno, pois o Bravú xa quedou bastante argumentado, non? Xa creo que temos que ir rematando ese argumento, preparando un novo disco. Pero basicamente era porque, eso, criámonos un pouco, criámonos co rock and roll, non? Aquí en Cerceda, por encima tamén nos criámos co Xabarín, vivimos os grupos do Bravú, un pouco, se temos que definirnos nunha etiqueta, non, non nos vamos a definir en post-hardcore, post-metal, post non sei que, porque non sería verdad. Sí. Que o que máis nos identificamos. Rock and roll, un jalpón. Neste caso, un almacén, sí. Un eixo almacén funerario. E canaletos, non? Que sí. Creo que algún día te desfeito algún San Xoán con caixas dos mortos. En fin, hai os góticos que vayan correndo recortes. Cerceda, o centro do mundo. E outro que estaba destinado ao rock and roll. E que tamén tes unha gorxa prodixosa. Como digo eu, a dobre gorxa, a capacidade de cantar e rachala polos graves e guindala polos agudos. Como se chega a ese dominio técnico? Pois, basicamente facendo callo, eu creo. Non, eu tuve unhas nocións certas de canto, acabaron un pouquiño, pero bueno, tampouco te crees. Eu antes tocaba guitarra e a par con eso, pois fui empezando a cantar e tal, entonces unhas nocións, digamos, unhas guías. E a partir de aí, de cantar desde abaixo, co diafragma e todo eso, pois resulta moito máis sinxelo rachar a gorxa que non directamente ca gorxa que acabas desfeito. E logo a técnica vocal que está na tua familia, porque o teu curmán, sí. Xen de Vit, é o máximo representante do Big Boss na Galiza. Sí, señor. Pero, en fin, como ti estás nesa cultura, fai aí un petisco, por favor. Veña, veña, por favor. Eu... Aí, un saúdo, un anaquinho. Un aquel. Era mellor chamar a Carliños, eh? Veña. A ver, a ver. Aplausos, ese talento, estas cousas, teño moi abandonado, xa te digo. A modestia é prova de sabiduría. Pero eu teño... A modestia é prova de sabiduría, estas cousas pasan en Machina, pasan en Cerceda, capital verdadeira do rock and roll, que cada vez se está divulgando máis, xa recorrestes Galiza en enchufado, en acústico, axiña chegarán a Brasil, xa sabedes, tirádica a Cerceda, a carón do almacén dos cadaleitos, lá aí está o baixo, onde prenden o lume os rapaces de Machina. Por favor, seguide armando a maravilla. Marcho polo mundo adiante. Aloha, amigos. Aloha. Aloha. Aloha.